puxo o seu esvaciamento como exemplo de esgotamento do seu goberno. Falou tamén da crise dos populares galegos con ese amago de rebelión de 5 deputados de Ourense afíns a Xosé Luís Baltar. Dedicou a parte deses 45 minutos a debuxar unha imaxe dunha Galicia debilitada e que non crece como o resto de España. Ofreceu Emilio Pérez Touriño o proxecto do seu grupo como alternativa de goberno e citou varias ideas que se convertirían en lei caso de chegar ao goberno, como a de transparencia na vida pública e a de igualdade de sexos no mundo laboral. Agora, como ven, o voceiro parlamentario do BNG, Xosé Manuel Beiras Torrado, está a facer alguna consulta ao presidente do Parlamento, Xosé María García Leira, e nos momentos comezará a súa intervención tamén por un tempo de 45 minutos. Señor Presidente, señorías, a situación política de Galiza que nos compre analizar, avaliar e diagnosticar neste debate de política xeral encádrase nun contexto caracterizado a nivel internacional polo fenómeno denominado globalización ou mundialización e no ámbito do Estado español pola herdanza ou a resaca do aznarismo. Eses dous fenómenos están interrelacionados e mesmo causalmente interconectados, pois que o aznarismo, ou aznaridade, en rótulo do meu chorado amigo Manolo Vázquez Montalbán, o aznarismo, digo, sería en boa medida inexplicável sin o correlato da globalización. E, dende logo, de non darse coetáneamente o proceso da globalización no mundo, o aznarismo, se cadra, podería ter existido, mas non tería podido instalarse no poder do Estado, e menos tería podido convertir o Estado español nun aznarato, en aguda expresión, esta vez, de José Luis Santenso. Quero dicir que o aznarismo, como fenómeno político non só psicopatolóxico, constitúe a proxección no Estado español da globalización ultraliberal e a traducción en código da dereita carpetobetónica da falcona imperial yanqui de Bush. E salvando a distancia sideral en canto a magnitude e dimensións comparativas entre a globalización e a súa versión local celtibérica, tanto a ignara interpretación maniquea e belicista de Bush como a igualmente ignara chauvinista e xenófoba de Aznar teñen en común a súa índole antihistórica, constituíren un caso insólito de arcaísmo contemporáneo, de inconmensurable salto atrás na historia, de paranoide teimosía en tentaren navegar contra a corrente e o vento da historia con catastróficas consecuencias que estamos a pagar, respectivamente, o conxunto da humanidade e os cidadáns e povos do Estado español. E non exagero nada, nos arrabaldos universitarios de Washington, Aznar acaba de remontarse a chegada dos árabes a Andalucía no século VIII para explicar a ferocidade e maldade intrínseca do islamismo actual. Algúnha alma caritativa debía darlle noticia a Aznar do espléndido libriño de Amin Malouf, As cruzadas vistas polos árabes, ou do tratado de teoría do goberno do gran visir Nizam al-Mulk, precursor de Maquiavelo en casi 400 anos, ou das orixes da secta dos Asayún ou Hasishiyan, a raíz etimolóxica do verbo asasino, mas é moito pedir, ben sei, da contumacia iletrada de Aznar. Conseguirá figurar no Guinness, superando en puntuación a estrafalaria tese do choque de civilizacións de Lewis e de Huntington, tese que, advirto, non se refire para nada ao choque da civilización da boina coa do birrete, non vayan pensar. Pese a que o aznarismo, que xa perdeu o poder en España, sobrevive en Galiza en versión folk, chámase fraguismo, claro, e caracterícese seica polo bipartidismo armónico que diz que resolve a diglosia ideolóxica e política interna do PPG, como estamos a ver estes días. A deriva reaccionaria da globalización ultraliberal enxendra unha grave fractura na sociedade actual e, por tanto, unha rotunda crise nos valores e nas relacións sociais, económicas e políticas, que atinxe de cheo as pautas democráticas da vida colectiva, tanto no plano cívico como no institucional.
ese impacto deturpador e destructivo é tanto máis forte e maligno canto menos cohesión ten a sociedade, canto menos sólida e menos afincada está nunha sociedade a cultura democrática, as formas e os hábitos de conduta democrática na vida cívica e política, a vixencia efectiva de valores e postulados como a liberdade, a igualdade ou a reciprocidade, ou sexa, os principios republicanos dunha nación de cidadáns. Non é o mesmo ese impacto social do andacio ultraliberal en Suecia que en España, en Cataluña que en Galiza. Por iso aquí, en Galiza, ese andacio recrudece o esperpento e resuscita o retrato do colonizado no espello sempre deformante da política. Mas o andacio en si mesmo non é peculiar noso, non é un produto enxebre galego, non ten denominación de orixe celta, senón en todo caso yanqui. É un fenómeno xenérico das sociedades actuais, un andacio universal, global, que logo se manifesta con máis ou menos virulencia, con feitios diversos nos diferentes países e sociedades. Ten uns rasgos característicos que se poden definir e que compre examinar para podermos comprender o que acontece, para facermos o diagnóstico da situación política de Galiza, do Estado da Nación Galega, da súa autonomía e da súa posición no Estado. E máis para botarmos as contas de resultados e o balance de actuación da Xunta, do Parlamento e do partido que domina e controla tanto a Xunta como o Parlamento de Galiza. Vexámonos un algo. Nos tempos que corre, está a facer crise o modelo de Estado chamado liberal que nacera en Europa hai 2 séculos. E máis tamén a relación entre ese aparato de Estado, ou sexa, as institucións políticas, e a sociedade como tal, ou sexa, a chamada sociedade civil. Os síntomas desa crise son percibidas pola conciencia popular. E mesmo cando non acerta a diagnosticar as causas, a opinión cidadán expresa con palabras e máis tamén con conductas. Expresións como todos os políticos son iguais, ou todos critican mentre están na oposición, mas cando chegan ao poder fan o mesmo que os outros, poñen de manifesto unha grave perda de credibilidade da política e dos políticos perante os cidadáns. Mas unha de dúas, ou ben esa percepción que teñen os cidadáns está trabucada, porque a realidade da política non é así como eles saben, e daquela falla unha relación diáfana entre o aparello de poder e os cidadáns, necesaria para que os cidadáns vexan o que realmente fai cada quen nos gobernos e na administración, ou ben a visión dos cidadáns é certeira, e daquela o que falla é o aparello do Estado mesmo e o sistema democrático que o sustenta, porque non é posible que todos os homes e mulleres de diferentes ideoloxías e partidos sexan iguais e fagan o mesmo cando chegan ao poder sen que o fallo esteña no sistema mesmo, máxime cando dis que os cidadáns poden votar libremente e escoller os representantes que lles peten para estar no goberno ou na oposición. Mas os cidadáns tamén manifestan a crise do Estado con conductas, dende os que montan ONGs para tentar resolver os problemas que o poder non resolveu, ou os que organizan movilizacións masivas para conquerir directamente o que os seus representantes non logran, mentre o poder segue na mesma impertérrito, como no Prestige ou na guerra do Irak, até os que pasan de votar ou votan co criterio que dá o mesmo que voten e ao cabo escollen a papeleta como quen merca o yogur que acaba de ver anunciado na tele sen averiguar se é bo ou ruín, ou meten na urna o que lles manda o cacique. A verdade é que na globalización ultraliberal que padecemos, o Estado está en crise e falla nos 4 eixos cardinais da súa relación coa sociedade, a saber, coa base económica, coa estrutura social, coa cidadanía e coa nación mesma que configura teóricamente o modelo do Estado-nación ou Estado nacional. Primeiro, coa base económica da sociedade. O Estado ultraliberal diz que non debe intervir na regulación da economía, porque para regular a economía xa está o mercado, que funciona óptimamente para o benestar económico de todos. Hoxe a liberdade fundamental non é a das persoas, senón a do mercado, que é a nova divinidade omnisciente e benefactora. Outrora, cando a xente do povo lograban ter traballo e vivir a xeito, dicían que traballaban e vivían ben gracias a Deus. Hoxe teñen que dicir gracias ao mercado laboral, ao mercado común europeo, ao mercado do automóvil, ao mercado de abastos, ao de valores, ao do leite, das loxas do peixe, da madeira queimada nos montes e, sobre todo, ás ofertas do hipermercado consabido. Para que vai intervir o Estado se os mendrella todo? Para que vai intervir nos salvamentos asteleiros de Izar se o mercado xo fai, prohibíndolle construir buques, precisamente en nome da liberdade de mercado no sector naval?
Para que intervine en defensa da acuicultura e piscicultura mariña, se xa o fan as transnacionais que controlan a produción do mercado do rodaballo ou os mercados centrais de comercialización do mexilón ou outros produtos na Unión Europea? Para que en defensa do sector leiteiro xa o fai o mercado das cotas e excedentes de cotas? Ou para que promover en xunta un grupo lácteo galego se o mercado de capitais xa se ocupa de crialo entregando a nosa agroindustria láctea a filantrópicos grupos forasteiros que advogan para capitalizala debidamente? E poderíamos seguir horas coa relación de exemplos de benfeitora inhibición abstencionista do poder da Xunta dos gobernos de Madrid a respeito de calquera intromisión na nosa economía que lle impedise disfrutar da maravillosa sabedoría do mercado para desenvolver esplendorosamente o potencial da nosa base económica en 2 decenios de autonomía que, reparen nisto, duplicaron a poboación activa na Galiza mariñeira, triplicaron a forza de traballo obreira, acabaron co paro juvenil e máis coas prejubilacións aos 45 anos, aseguraron os relevos xeracionais na poboación labrega, multiplicaron os empregos de asalariados e autónomos no comercio e erradicaron a emigración. Xa hai ben tempo que ningún mozo nen moza ten que emigrar a Canarias, Baleares, Barcelona nen Andorra, e fican ben lonxe nas néboas do pasado remoto a reconversión naval, siderúrxica, industrial, pesqueira, conserveira, gandeira. Es así, con intervención do Estado da queda, fose quen gobernaba. O noso PIB industrial, legal e pesqueiro medrou en aceleración constante e o ingreso por habitante xa está en Galiza ben por riba da media europea pese ao constante crecemento demográfico que nos sitúa a piques de cada los 4 millóns de habitantes, case como Dinamarca. E todo gracias ao mercado e a pulcrísima abstención da Xunta do Estado de entrometerse na regulación da nosa economía, madia leva. Segundo, coa estructura social do noso país. Por suposto, todo Estado ten un contido de clase na configuración do poder que detenta e exerce. E a historia política da humanidade faino evidente. Na estrutura social de calquer país hai un segmento, unha clase que domina, que ten unha posición sobranceira, e iso reflíctese e transmítese a configuración do poder político e mesmo o propio deseño do Estado. Obviamente non é o mesmo contido de clase que imprime carácter hoxe ao Estado cubano que o dos Estados Unidos, nen o distes que o da actual Unión Sudafricana. Non é o mesmo contido de clase que sobrancea no deseño da actual Constitución venezolana que o dos tempos do dictador Pérez Jiménez ou mesmo do presidente Carlos Andrés Pérez. E por iso mesmo a actual oligarquía social venezolana practica reiteradamente o golpismo contra o réxime da República Bolivariana. Até tal punto é así que por iso os partidos políticos, cando menos nas orixes, levaban denominacións que facían explícita a clase social que querían levar ao poder no Estado. O PSOE era obreiro, ainda que xa non o sexa. A ceda de Gil Robles significaba a Confederación Española de Dereitas Autónomas, nada de centro, ainda que o PP de Fraga, Aznar e Rajoy se disfrace de popular e de centro. E para iso Arenas fai os discursos que fai, dándolle un contido de deslate semántico, porque o popular non está nos centros, senón da base da pirámide social, ou sexa, no conxunto diverso das clases traballadoras. Ora ben, as democracias maduras chegaron a unha fórmula de Estado que sustituía a confrontación pura e dura das clases sociais na loita polo poder no Estado, proletariado frente a burguesía, etc., por un modelo de balance of powers. Ese modelo nacido en Europa a raíz da Segunda Guerra Mundial é o do Estado do Benestar. A clase dominante nese modelo de Estado seguía a ser a que manexaba o capital, mais ese poder social aceitaba que o Estado arbitrase un equilibrio mediante un poder compensador, que diría Galbraith, a favor das clases traballadoras e das camadas populares no seu conxunto. Ese Estado respeitaría o poder sobranceiro do capital, mas faría políticas de benestar social a prol da maioría social non opulenta. As alavancas ou chaves mestras desas políticas eran estas: o pleno emprego, a concertación social entre traballadores e empresas, un sistema fiscal redistributivo e, por tanto, baseado en impostos directos progresivos sobre a renda e un modelo de gasto público que permitise financiar un sistema de seguridade social para todos os cidadáns, cubrindo o desemprego, as xubilacións e o desfroite de bens e servicios públicos sociais gratuitos e universalizados, nomeadamente ensino, sanidade, cultura e asistencia social. Mais ese modelo foi barrido pola globalización ultraliberal e o retorno ao capitalismo salvaxe inaugurado por Reagan en USA e a Thatcher na Gran Bretaña. E comenzou a desmontaxe do welfare state do Estado do Benestar peza a peza. A Constitución española deseñara un modelo político parlamentar
e non presidencialista, pluralista e non bipartidista, precisamente para encaixar un sistema de balanza de poderes sociais diversos indispensável para un estado de benestar. A Constitución postula e preceptura a economía social de mercado no artigo 38, o pleno emprego no 40, a concertación social no 37, o sistema fiscal progresivo e redistributivo no 31, a iniciativa pública na actividade económica, ou seja, o sector público, no 128, a planificación económica xeral no 131, a subordinación da riqueza privada ao interés social xeral no 128, a seguridade social universal no 41, a sanidade pública no 43, e así seguir. Incluso exixe no artigo 130 a atención particular ao desenvolvemento da agricultura, gandeiría, pesca, artesanía e di para equiparar o nivel de vida de todos os cidadãos, ou seja, para o equilibrio social. Eu pregunto, está a aplicarse algún deses preceptos constitucionais? Pregunto aos cidadáns galegos, mariñeiros, labregos, gandeiros, artesáns, xentes dos oficios, traballadores asalariados, autónomos, empresariado miúdo, familias con nenos para escolarizar, usuarios do Serga. Pregunten aos cidadáns galegos todos, están a aplicar os gobernos do Estado e da Xunta de Galiza algúns dos preceptos da Constitución Española que mencionei? Evidentemente non, e dende hai 15 anos polo menos. Porque a política ultraliberal asaltou os poderes da autonomía galega dende a chegada de Fraga e a unificación do PP e dinamitou os peares constitucionais do Estado do Benestar durante os 8 anos cruciais da peste marrón aznarista. Peste brune, como a chamaría Daniel Guérin se escribise hoxe o libro que leva ese título referido ao uniforme das seccións de asalto das bases plebeias e populistas do partido nazi alemán dos anos 30. Terceiro eixo da crise política, a relación do Estado coa cidadanía, ou seja, a situación na que se atopa hoxe o exercicio do estatus de cidadán propio dun sistema democrático e contraposto á condición de súbdito propia dos sistemas non democráticos, sexan autocráticos, dictatoriais ou totalitarios. Os cidadáns son cidadáns de xeito efectivo se detentan a soberanía política e protagonizan o exercicio democrático da mesma por dúas vías ou dous vieiros principais, a participación e a representación. O primordial deses dous vieiros é a participación, que mesmo pode non precisar do recurso de representación nos casos de democracia directa. Sinalo isto porque a recíproca non é posible. O exercicio de representación sen participación, ou seja, cando a cidadanía se limita a elixir representantes e deixa de practicar as formas de democracia participativa, a vida democrática doita murcharse como as foles das froiteiras coa xeada e acaba por convertirse nunha simples apariencia formal e ritual. Comeza así un proceso de divorcio entre a cidadanía e o aparello do poder do Estado que atinxe tamén aos partidos porque todos somos pezas dese aparello do Estado inda que non esteñamos no goberno. Ese divorcio pode resultar ostensible e traumático en situacións políticas como a desencadeada en Galiza pola catástrofe do Prestige. E daquela os cidadáns recurren á democracia participativa directa contra e non son á marxe do poder dos seus representantes no aparello do Estado. Mobilízase a cidadanía directamente e no tecido asociativo da sociedade civil, aborda os problemas pola súa propia conta, como a Galiza meriñeira frente ao chapapote, e berralles aos seus representantes que están de sobra, rescíndenlles de facto o mandato que lles deran, exíxelles aos gobernos a dimisión. Nunha situación límite desátase un proceso revolucionario que derruba non só un goberno, senón un regime político ou mesmo un modelo de Estado obsoleto. A globalización ultraliberal está a suscitar e a agravar o divorcio entre o poder do Estado e a cidadanía porque desposúe os cidadáns do exercicio efectivo dos seus dereitos e liberdades, transforma a democracia representativa nun mercado electoral, sempre o mercado, e convirte as eleccións nunha liturxia publicitaria onde os electores aturan un bombardeo de toda casta de información superflua, estilo crónica de sucesos ou prensa do corazón, agás sobre o que máis deberá importarlles, o contido dos programas políticos dos partidos que compiten polo poder. Como resultado, boa parte do electorado vota a cegas ou alienado, e pouco despois comeza a laiarse de como mallan nel os gobernantes que acaba de elexir, pero resígnase e atura os paus a ver nas próximas. E non falo só de aquí. En USA ocorre e vai volver a ocurrir en breve. Un presidente xenocida elexido con pucheirazo pode gañar outra volta. Democráticamente é así. Porque os non demócratas americanos xa sabemos que son Castro e Chávez, claro. Isto é así en termos xerais no paraíso ultraliberal. Mas hai un fenómeno singularmente perverso que compre sinalar.
ao desentenderse o poder político e intervir na regulación da economía, e máis ao desmontar os resortes redistributivos do benestar social, as desigualdades na estrutura social dispáranse e proliferan as situacións de paro, pobreza, marginalidade, inseguridade, drogadicción, delincuencia. É unha cadea infernal. Mais a única reacción ultraliberal frente a eses andacios consiste na segregación, a criminalización e a represión, ou sexa, nas novas formas de apartheid. Canto máis o Estado ultraliberal adelgaza nas funcións económicas e sociais, máis se engorda nas funcións represoras. Expresou moi gráficamente o profesor Bacant. A globalización ultraliberal desmonta o Estado social e edifica o Estado penal, substitúe o Estado-providencia polo Estado-penitencia. E a represión exércese por dúas vías principais. Unha, represión sobre o pensamento e as ideas, ou sexa, censura da opinión e da crítica, o famoso pensamento único que suplanta as ideas polos dogmas. Exércese primordialmente sobre os medios de comunicación ou a traveso deles, debidamente controlados ou domesticados mediante a chantaxe económica con fondos públicos, cando non son os propios poderes económicos propietarios dos medios os que fan o labor pola súa conta. A outra vía é a represión sobre a liberdade física, ou sexa, o cárcere, para as vítimas da fractura social que padecen a pobreza e a marginación, sexa porque se rebelan e alteran a orde, sexa porque sucumben nos circuitos da droga, a delincuencia e a violencia urbana, significativa denominación por certo. Por algo a poboación carcelaria nos Estados Unidos supera proporcionalmente en varios múltiplos a los países europeos e a proporción de negros e blancos nos cárceres é exactamente inversa desa proporción da poboación. Pero tamén en Europa a cifra de presos e procesados medra constantemente dende a creba do estado do benestar. E que ten que ver isto todo coa situación da política galega? Para os cidadáns que me escoiten sería unha ofensa á súa intelixencia explicárvelo. Sábeno moitos diles por experiencia directa. E non é preciso repetir hoxe o que levo denunciado nesta tribuna dende hai anos, incluída a denominación que non o alcume con que adoitaba eu referirme ao Consello de Comunicación, pequeno Goebbels, lévenase. Coa chegada do fraguismo, hai 15 anos, a represión sobre as ideas, a censura con formas sofisticadas ou burdas, encubertas ou descaradas, a censura, digo, volveu campar aquí polos seus respeitos. A censura sobre a libre expresión e máis a mentira oficial como arma de propaganda. Dous medios combinados para conqueriren a impunidade coa que vostedes levan utilizado o poder durante estes 3 lustros. Lémbrense, cando a catástrofe do Prestige, a causa primordial da indignación popular foi que vostedes lles mintisen, que a Xunta mintise, que o poder lles mintise, porque naquel trance os feitos puxeron ao descoberto que vostedes e o poder mintían. O mesmo pasou no Estado o pasado 14 de marzo. Aznar e Rajoy perderon as eleccións porque os cidadáns cacháronos nunha mentira atroz. Atroz porque atinxía unha traxedia de varios centos de vítimas humanas. Os mortos de Aznar, como os chamei eu ao día seguinte desa traxedia, nun artigo que a prensa escrita galega non ousou publicarme porque estábamos na víspera da votación e era o día de reflexión, non o día de arriscarse a dicir a verdade. Por certo, a censura e a represión practican a vostedes para empezar no seu propio partido. Nunca esquecerei o acontecido neste salón de plenos nos días dos mortíferos bombardeos sobre Bagdad. Mentras as imaxes de mulleres e nenos escachizados ou mutilados circulaban polas televisións e a prensa, vostedes negábanse a suspendermos ningún instante a sesión para agardarmos un minuto de silencio por esas vítimas inocentes da barbarie occidental. Vostedes, católicos practicantes, mesmo algúns membros dun peculiar instituto religioso que se propón realizar a obra de Deus, someteron a súa conciencia a censura desalmada de Aznar e Rajoy. E coidan que esa aberración se resolve confesándose? Mas dixen que non ia repetir hoxe o que xa levo dito, que a represión das ideas, a censura da opinión cidadán e o amordazamento da liberdade de expresión constitúen o xérmolo e o cerne do totalitarismo. Mas comprendo ben que isto non pode asumiro quen serviu dócilmente a un regime totalitario até que morreu de vello e entubado o tirano xenocida. De xeito que só vou dar 2 apuntes puntuais anecdóticos. Lémbranse de cando participaba no programa de Onda Cero da radio de Julia, Julio Otero, galega de Lemos afincada en Barcelona? Lémbranse de que pasado un tempo
excluíranme do programa e eu dixera que fora por presións da Xunta chantaxeando a empresa coa concesión de licencia de frecuencia modulada en Galiza. Daquela o presidente Fraga, no seu máis proverbial estilo cortés, desmentírame, afirmando que o señor Beiras botaron o programa porque aburría ás ovellas. Pois este verán pasado, a propia Julio Otero, nunha ampla entrevista en El País, acaba de relatar como fora aquela peripecia e corrobora que a dirección de Onda Cero exixíralle que me excluíse do programa non por aburrir a ninguna ovella, que as ovellas aínda non escoitan a radio e os cidadáns ouvintes aínda non son ovellas, senón polas ameazas da Xunta de non darlles licencias para emisoras en Galiza. É unha mostra. O outro apunte non é personalista. Pregúntolles: cantos artistas, músicos, actores e actrices, xornalistas, escritores, mesmo editores de libros en galego foron represaliados por vostedes de alguna maneira por participar en nas movilizacións de Nunca Máis de Burla Negra? Contesto iso mesmo, dúcias e dúcias deles. Mesmo chegaron a falcatrurada institucional de sabotear financieramente a edición da obra poética do escritor ao que a Real Academia adicaba o Día das Letras ese ano. A súa indecencia moral e política non se para en barras. O cuarto eixo da crise, o da relación coa realidade nacional que dota de identidade contigo do poder do Estado, e no noso caso a nación sin Estado galega, dotada de autonomía polo actual estatuto, ese cuarto eixo resulta máis notorio, porque está máis publicitado nos medios, aínda que adoite presentarse como ameaza de desintegración da sacrosanta unidade da patria española que Rajoy leva como santo e seña do PP no momento mesmo en que o que se desintegra é a sacrosanta unidade do PP, que seguramente vostedes identifican cosa do mesmo como partido con vocación de único, e dese xeito descóbrese que a famosa maioría natural era naturalmente artificial. Mesmamente, porque a crise do Estado español e da autonomía galega no escenario ultraliberal maniféstase nunha crise do modelo constitucional do Estado das autonomías por incongruencia co substrato sociopolítico plurinacional do Estado español. Non cansarei de repetirlles que a vertebración política dunha realidade plurinacional resolve unha teoría do Estado e non da administración, co dereito político non co dereito administrativo, coa articulación de fontes de soberanía e non con descentralizacións de competencias. Por iso resulta inevitable unha reforma constitucional a fondo, ou seja, en profundidade, non na generalidade do texto da Constitución, senón no que vostedes chaman modelo territorial, que é outra aberración lingüística, porque as nacións non somos territorios, nin siquiera nos definimos por un territorio físico. O modelo autonómico val para rexións ou provincias, non pode valer para nacións europeas que somos, queiran vostedes que non, Galiza, Cataluña ou Euskadi. E somos polo menos Galiza dende moito antes de que existise o Estado español nin o conceito político de España, e tiñamos idioma galego antes que nacese sequera o castelán, e máis tiñamos a densidade e a madurez cultural necesaria para que florecese a refinada poesía lírica e non os rudimentarios cantares de gesta. Convénzase e dialoguen sobre isto sí, señor Fraga, sobre estas cuestións que están no fondo da problemática, e non pillar unha vez outro rábano polas follas. Aparte que Galiza non é precisamente unha terra de rábanos. O modelo autonómico está esgotado no que atinxe as nacións galega, vasca e catalá. En dous casos por colapso. Velaí están as novas formulacións feitas polos parlamentos e os gobernos catalán e vasco para redefiniren o estatus das súas comunidades nacionais no Estado español, mesmamente para poderen seguir articuladas dentro dese Estado e non para escachalo. Para iso, para escachalo, faríanse independentes por secesión. Non perderían o tempo en articular fórmulas de revertebración. E no caso noso galego o modelo autonómico está esgotado tamén, só que por inanición, ou seja, pola combinación da desnutrición coa inactividade política, claro. Vostedes convirtiron a autonomía galega nunha especie de deputación, como a de Baltar ou Cacharro, só que supraprovincial. Por iso se lle suben as barbas, porque vostedes deixaron de exercer o poder e as funcións políticas da Xunta do Parlamento e confináronse nas simplemente administrativas e nas clientelistas. Puxéronse ao nivel das diputacións no canto de situárense por riba delas e agora súbenselles a parra. Nem sequer foron capaces de obligadas a remitirlles os presupostos das súas diputacións para integralos ou axuntalos aos que aprobou este Parlamento, como obrigan as leis e o propio Estatuto.
Vostede, señor Fraga, é como un rei da alta Edade Media, cando o poder estaba nos feudos e tiñano os señores feudais e o rei era un diles, tiña o seu feudo tamén, só que os collían como árbitro das súas liortas para non andar en a greña constantemente. A diferencia está en que vostede nen sequer ten feudo propio nin mesnadas reais, e así está a acabar vostede. Hai un ano preguntaba eu dende esta tribuna de que lle valeran a Galiza 20 e tantos anos de autonomía. Os cidadáns conscientes fanse esa mesma pregunta acompañada desta outra: de que lles valeu a cada un dos grupos sociais dos que forman parte ou dos sectores, organizacións e institucións nos que traballan ou dos que son usuarios, a pesca, o agro, a industria, o comercio, a sanidade, o ensino, a vivenda e así seguido? A resposta está no aire, como no Cantar Rebelde, mas unha cousa é certa: se os vascos e os cataláns consideran que a solución teñen a avanzar no seu poder de libre decisión e autogoberno, os cidadáns galegos non son tan parvos como para pensar en que nós, en troques, temos que entregarles as rédeas dos nosos asuntos a Madrid. Eso nen sequera o pensa, nin lle lo aturan aqueles dos seus propios afiliados e dirigentes do PP que teñen que darlle resposta aos problemas e demandas dos cidadáns a pé de obra e non nos despachos inaccesibles dos altos cargos da administración da fortaleza de San Caetano ou nos solos da calle Génova, pois que a Rocha Forte da Moncloa xa perderon e confían que para sempre. Así desembocamos na crise política da autonomía galega das súas institucións, da Xunta, do Parlamento, da Presidencia e máis do partido que dominou e controlou dende hai 3 lustros a Xunta e o Parlamento ao son e o compás dos dictados do gran patrón, debe ser a versión galega do gran timonel, que era Mao Tse-tung, en China. E aquí o timonel é o patrón de pesca, claro. A Xunta que vostede ainda preside hai ben tempo xa que desertou do exercicio de defensa das competencias políticas que lle confire o Estatuto e rendiuse ante os dictados e exixencias do poder central do seu partido. Primeiro cando gobernaba no Estado e mesmo despois cando xa o botaran do poder os electores. Terei que reiteralo para refrescarlles a memoria. Na emerxencia do Prestige, vostede dimitiu de facto de exercer como presidente da Xunta e deixou que Rajoy ocupase o espacio institucional do noso autogoberno. Dixenllo, eu. A tempo. Sacrificou vostede a unidade colexiada do goberno galego á soberbia intrusista de Aznar e a Xunta fendeu en 2 cachos: os que querían que vostede e a Xunta exercesen as súas responsabilidades en defensa aos cidadáns que os elexiran e os que se infiltraran na Xunta para servir a Madrid, ou sexa, Aznar e Rajoy, e non aos galegos. Aos autóctonos pediulles vostede obediencia e silencio, e obedeceron e calaron, e prometeulles recompensalos coa vicepresidencia. E recompensounos vostede, mas non coa vicepresidencia, senón coa decapitación decretada por Aznar e comunicada por Rajoy. Como nos vellos tempos, xa me entende. A comezos do 18, Giovanni Battista Pergolesi compuxo unha comedia musical incidental que deu nacemento ao xénero da ópera bufa que Mozart elevaría aos cumes da xenialidade subversiva con As bodas de Fígaro e mesmo a fronteira da traxedia con Don Giovanni. A obra precursora de Pergolesi, subversiva tamén ela para a orde social do seu tempo, titúlase La serva padrona, na que unha criada lista raposeira logra convertirse en ama. Traducido ao masculino, ao xénero masculino, il servo padrone é alguén que trata como un padrón despótico os vasalos que millón o serven, mentre se comporta servilmente cos que teñen máis poder que a il. Sonalles a alegoría, señores da Xunta de Galiza? E iso fora cando Rajoy era goberno en Madrid. Mais agora, cando só goberna o PP, vostede, presidente da Xunta, montou unha crise e practicou a cirurxía na Xunta para cumprir os poderosos caprichos do señor dos xarutos. Para iso remodelou vostede o goberno autónomo e non para mellorar a súa eficiencia na solución dos problemas da cidadanía galega. E actuar así non é gobernar nin farrapo de gaito. Mas non satisfeito con convertir a Xunta en instrumento do PP madrileño, vostede acabou por facer outro tanto co propio Parlamento, con esta disque Cámara de Representantes dos Cidadáns Galegos, na que os eleitores que non votaron PP non contan, porque vostedes aplican a pillón fixo a maioría absoluta, teñan ou non teñan razón. E os deputados da oposición só temos dereito ao patalexo,
ou iso di o seu pluriempregado conselleiro da presidencia, portavoz do goberno e portavoz do grupo, auténtico 3 en 1 chiringado nos gozos desta Cámara. E por se ainda de esa nova figura que realiza actualmente a división de poderes entre o legislativo e o executivo sobre falta judicial, que tamén se portavoz do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Perfecto, usted ten antecedentes que iban por aí. En el imparcial, ¿verdad? Non me pinche en o libro de Juan Pla, citado 45 veces vostede. Ben, sabemos de que falamos. Bueno, usted contou un mellor que a mí, seguro, porque está máis interesado. Eu sou unha cuestión anecdótica que a vostede é vital, debido a morte na carbón. Non dialogue. Que non dialogue o conselleiro, que foi o que empezou a interpelarme, e eu ainda non estou no goberno, se continue. A ver se van a facer como Albor, Fernández Albor, que non sei se está ali arriba, que unha vez na reunión do grupo parlamentario decide a Barreiro Rivas: oiga, xa está ben de que nos interpele o diputado Ceferino Díaz, a ver cando interpelamos nós ao diputado Ceferino Díaz. Isso era a Xunta de Galicia dos anos 80, maravilloso conocemento das institucións. Pois se pose pouco aínda co que acabo de relatar respecto do señor 3 en 1, o seu presidente deste Parlamento pon en solfa a sentencia do Tribunal Constitucional seguindo a partitura que vostede lle dicta sen saber en música nin vostede nin el mismo, que xa é o colmo. Unha cámara convertida en monifate dun teatro de títeres, no Barriga Verde que eu presenciaba cando neno na feira de Santa Susana, e que remataba sempre a representación con aquela sentencia que nunca esquecín e que hoxe recobra un sentido tan actual neste recinto: morreu Barriga Verde, morreu de repente, morreu o demo, acabouse a peseta. De feito, señores e señoras da Xunta, señoras e señores deputados do PP, acabouse a peseta e rematou a función a titiritada de feira. E que herdanza deixan este país? Cal é o balanzo da súa xeira no poder? Cal a conta de resultados da súa xestión? 3 palabras abondan para sintetizalo: 15 anos perdidos. Ainda cousa dun mes o presidente da Xunta dixo, e sin previa provocación, que o bloque estaba en caída libre. Linguaxe de paracaidista, moi propio de quen chegou a política galega como chegou il. Mais o que vou, o presidente, coa súa humildade característica, ainda non se decatara de que quen estaba en caída libre era il mesmo, precisamente. Digo os entendidos en paracaidismo que cando se practica a caída libre, planeándose en abrir o choupín e facendo todas esas lindas figuriñas de ballet aéreo que podemos ver en Documanía, tense a sensación de aboiar no aire e entra unha especie de embriaguez moi perigosa, porque podes esquecer un tirar do anel que abre o paracaídas antes de bater co chan e ficar esterrenchado plano como o gato feliz dos dibuxos animados. Con todos os respeitos debidos, debelle pasar algo así ao presidente. Mas o grave non é iso. O grave é que a quen arrastrou na súa caída libre é a Galiza. No debate do pasado ano xa fixera eu o balance comparativo de 3 lustros de política fraguiana, ou manuelina, se prefire, como a do rei portugués dos Xerónimos Lisboetas. Remítome ao diario de sesións para non repetirme, mas hoxe quero completar a conta de resultados confeccionada daquela cunha relación dos andacios máis graves que nos deixa a era Fraga no corpo maltreito e na alma penitente da nación galega. Ao meu ver, os andacios máis graves son estes: primeiro, exterminio do campesiñado, que implica un auténtico etnocidio na Galiza rural, foco da cultura deste país, empezando polo idioma, durante 500 anos escuros. 2. Regresión demográfica, unha estrutura da poboación envellecida e exhausta, máis unha dinámica de negativa no crecemento vegetativo agravada polo rebote de migración. 3. Destrago dos ecosistemas, especialmente grave no mariño, o forestal, o hidrolóxico e o atmosférico. 4. Precariedade xeralizada no emprego, inseguridade e sinistralidade laboral e paro endémico que por riba castiga máis aos máis cualificados, aos máis novos e ás mulleres. 5.
Mutilación dos sectores produtivos estratégicos e con máis vantaxes comparativas na economía e o comercio internacional. Ou seja, o mundo ao revés da teoría económica. Gandeiría, agroindustria, pesca, construcción naval, maquinaria, enerxía en ciclo combinado, etc. 6. Anemia e carencia total de autonomía do sistema tributario e financiero público. 7. Discriminación e indefensión dos grupos de cidadanos máis febles e vulneráveis, vellos, autónomos, mulleres e discapacitados. O desamparo institucional dos discapacitados en Galiza raya na criminalidade da administración por violación de dereitos humanos fundamentais. 8. Situación de salsepodes da mocedade, condenada a escoller entre o paro, sen cobertura, máis das veces, a emigración, o emprego só accidental ou sistemáticamente temporal por rescisión do contrato sistemáticamente antes de que o podan consolidar, ou traballos deleznables para a formación, cualificación ou titulación que ostentan. Case ningún mozo ou moza pode traballar aquilo para o que se preparou. E os licenciados en ciencias ou humanidades forzados a traballar dun xeres ou garras de compañías privadas de seguridade, por exemplo, seguen a ser regla e non excepción. 9. Deterioro progresivo da seguridade social e servicios públicos e sociais, ensino e saúde, cun constante proceso explícito ou encuberto de privatización e mercantilización. Ollo, falamos moito de privatización, sin decir o que significa mercantilizar bens sociais. Eso é o que significa. Mercantilización é moito máis grave que a privatización. Que transgrede normas fundamentais da Constitución disque vixente. Algúnas leinas, explícitamente con mención do número do artigo. E eu non botei a Constitución, pero defendo unha Constitución frente aos que a están desmontando peza a peza, mentras din que son os adalides da Constitución e outros somos, por isto, a ameaza para esa Constitución. Os que se aferran a defender a inmobilidade da Constitución, como se aferraban a defender a inmobilidade e o inmobilismo de sistemas xurídico-políticos anteriores que non quero volver a mencionar máis, pero que sabemos todos cales serán, e que padecimos algúns durante os primeiros 40 anos de vida. 10ª, gravísima regresión do idioma galego, signo de identidade nacional segundo o propio estatuto, e reaparición agravada e recrudecida do conflito lingüístico no uso social do idioma. E nos medios de comunicación a situación do idioma, o panorama é de escándalo. A Constitución di no artigo 3.2 que a riqueza das distintas modalidades lingüísticas é un patrimonio cultural que será obxecto de especial respeto e protección. Xa se nota o ben que a respetan e a cumplen vostedes e os poderes mediáticos. Practican tamén nisto o indecidio, e iso sí, con muchísimo respeto, como no coñecido drama do siglo de oro. Os nenos monolingües galegos seguen sen ter opción a un currículo escolar no seu idioma. Pásalles aos meus netos hoxe case que o mesmo que lles pasar aos meus fillos. E para eso 25 anos de loita de combate democrático por autonomía ao país e por a normación do idioma. E no entorno social extraescolar aínda están en pior situación que a xeración anterior. Só falta que privaticen vostedes e traduzan a TVG como pretenden algúns dos do Birrete e máis algún grupo mediático. Ou non? Cando vostedes desaparecen do poder, cumprirá encetar un auténtico proceso de reconstrucción nacional do país en todos os eidos: economía, territorio, medio ambiente, cultura, idioma, relacións sociais, administración e na base, sobre todo, democracia. Deixan vostedes o país como despois dunha guerra, coa importante excepción de non deixaren mortos por bombardeos e só cadáveres políticos aprovecendo o ar, como na Antígona de Esquilo. Cumprirá poñer en obra o programa de goberno que o BNG ofrecera e comprometerase a encetarse nas eleccións do 97, que xa vostedes podían ter perdido o seu caballero non Abel e os seus estivesen daquela por labor. E non volvo a ollar atrás, só conservo e exercito a memoria, porque un home, como un pobo, sen memoria, están perdidos ou mortos, e máis tamén porque na miña memoria non hai infernos. Mas poderíamos contrastar a relación que fixen de andacios que Galiza herda de la Fraga co programa de goberno do BNG, e veríamos como hai mil respostas isada, imaginativa e factível para cada un deses graves problemas cardinais. A vista diso, dá reguizos comprobar de que xeito ese país perdeu o tempo coa estulticia rutinaria paifoca e máis coa falta de coraxe político que vostedes exhibiron no seu exercicio do poder. E o tempo histórico nunca é reversible.
e algo do que eu sempre fui moi consciente no meu combate político, mas que esta clase política semella ignorar por completo. Vostedes parecen estar estúpidamente instalados na eternidade, que é a forma máis alienada da idiocia. Non están preparados para a morte política. O que tal se pode transformar un país en unha sociedade no que dura unha legislatura? O que tal mudar a sociedade española en 5 anos de república, pese a un bienio negro no medio? O que tal fixera neses mesmos anos o Partido Galeguista polo do povo galego? Vostedes perderon 15 anos decisivos de aceleración histórica no mundo, 15 anos no que o aldraxado goberno nacionalista vasco, por exemplo, levou a Euskadi de estar un 25% por debaixo da renda media do UE a ter superado esa cota media hai 2 ou 3 anos xa. Pero son malísimos. Son o demo. Claro, porque demostran o que se pode facer e o que vostedes non fan e o goberno do Estado tampouco. E que dar en evidencia non lle gusta a ninguén, claro. Se non ten humildade. O mesmiño que vostedes aquí comproben no programa do BNG o modelo de financiamento público de facenda galega a curto e medio prazo, a creación dun instituto de desenvolvemento económico autocentrado, os 13 criterios básicos de política económica. Vostedes foron incapaces de enunciar nunca un só, fixeron nisto como as mans dun neno de 2 anos no teclado dun piano. O redeseño das institucións e instrumentos financeiros públicos para vitalizar o tecido empresarial e un pacto social pola industrialización. Se empresariado e sindicatos non perciben o que iso pode supor, será que son parvos ou están na inopia. As bases da ordenación territorial e o Instituto de Estudos Territoriais que racionalizarían o caos sin orde no que está o noso territorio e impedirían andar como andan vostedes as atoutiñadas con leis reformadas a cada pouco por outras piores aínda. E así poderíamos seguir con prego, negociación colectiva, o medio ambiente, o desenvolvemento rural, reforma política pesqueira tanto propia como non é. Por certo, o acordo unánime neste Parlamento sobre a política pesqueira común en setembro de 2002 votaron vostedes a cesta os papéis, non sei? En fin, unha política de regeneración democrática institucional. Vou rematar, señor presidente. Teñen vostedes o hábito entre pueril e perverso de anunciaren liñas de actuación mesmamente como se comenzasen a gobernar nese intre, o de faceren descubrimentos de problemas como se os heredasen de gobernos precedentes e recén derrocados. Lémbrese, señor presidente, as 40 medidas urxentes programadas polo BNG que vostede recolleu da miña man aquel día de autos da súa investidura de 2001, que logo tanto daría que falar. Non teño tempo para lerlles aquí, mas revísenos vostede, entre os anos que van aló, dende aquela vostede non abordou ninguna delas. E non me diga que non as aplicou porque sei que eu rompín o diálogo institucional, pois que li valería a confesar que se eu non lle meto a guillada, vostede non se move. Escóiteme, a vostede o prestixe librouno de ficar en evidencia que Aznar non lle toleraba cumprir ningún dos compromisos que contraíra conmigo, non no meu beneficio, que eu non ia aparecer como autor das accións de goberno, senón a prol de Galiza, que é o único que a mí me importa, mentre a vostede só lle importa perdurar no poder, como acaba de demostrar unha vez máis. Ou senón, que foi da reforma da Lei Universitaria de Galiza, da posición galega frente á reforma da política pesqueira, da Eurorrexión con Portugal, da exigencia de cumprimento do artigo 131 da Constitución, da presencia de Galiza con voz propia nos órganos de decisión do UE, do protocolo co Goberno Central para a non invasión de competencias plenas ou exclusivas nosas, ou das bases para o avance no noso autogoberno. Proxectos. Despois de 15 anos, proxectos para o futuro do 2030. Seica. Luces de Fisterra, Carlos Mella. É vostede tan feble que, dicíndome que coincidía comigo neses obxectivos, era incapaz de avanzar cadeiras pola súa conta? Ou acaso quería vostede que eu co-presidise a Xunta sin figurar nela? Vostede nunca entendeu que fixen o que fixen porque eu sí que son demócrata e sempre que podo aposto por dar a outros a oportunidade de sereno tamén. Nisto levei moitos nabos, recoñezo, e non só con vostede, mas sempre manteño a aposta. E máis porque eu sí que amo a Galiza, por riba de todo, e sobre todo por riba de mí mesmo. Eu son humilde, ainda que non o parece, porque teño dignidade e orgullo. Como todos auténticamente vos e xenerosos que coñecín en vida, que non foron poucos. Remate, por favor. E remato, é que agora andan tan espantosamente escasos, por certo. Ten despois un turno. Mas voltemos ao que importa. Señor presidente, faltan 34 follas e se non lle importa, voltemos ao que importa e acabemos esta diagnose cunha ollada encrucillada na que se topa Galiza.
o proceso desconstituinte consumado polo aznarismo deixou abertas 4 chagas noutros tantos centros vitais do corpo constitucional do Estado. 1. O modelo do Estado social de dereito subvertido nos valores que o definen, no propio artigo 1 da Constitución. 2. O modelo de economía social de mercado suplantado polo darwinismo social legalizado ao servizo da omnipotens leis do mercado. 3. O modelo de integración en Europa suplantado polo aznarismo pola servil adhesión á estrategia yanqui de sabotaxe da Unión Europea. E 4. O modelo dos Estados e autonomías, como dixen, esgotado e inservible. Reparar as dúas primeiras desfeitas hoxe incumbe a Galiza como membro do Estado e a terceira como nación europea que somos. Mas a cuarta incúmbenos de cheo e en calquer caso, pois que atinxe o noso estatus de autogoberno, sexa cal sexa a tendencia na que se oriente o Estado español. Cataluña e Euskadi viron así con toda claridade no que se atinxe e puxéronse a traballar para reformularen o enfoque e as condicións políticas da súa articulación dun Estado español que asuma o feito real e non inventado da súa plurinacionalidade. Eso plantexe fai ineludible unha reforma da Constitución se o poder do Estado é demócrata e renuncia a meter no cárcere os dereitos dos povos ao seu autogoberno e se non quer forzalos a secesión como única vía de exercer eses dereitos. Hai un cuarto de século, na chamada transición, Galiza ficou ausente, e non porque ninguén a excluíse, senón porque estaba políticamente descabezada. Hoxe non pode repetirse ese desgraciado precedente histórico. Xogámonos moito máis que un ideario, uns valores abstractos ou un debate de conceitos. Xogámonos que nunca máis o benestar material, social e cultural dos cidadáns galegos padezan mutilacións ou perdan a oportunidade de ascenderen por careceren dos instrumentos políticos necesarios para defenderse eficazmente e prosperaren. E a experiencia vivida nestes decenios e comparada coas dos outros povos da Península demostra que eses instrumentos políticos só poderemos utilizar se dispomos dun espazo abondo, amplo e firme de libre decisión política, o que implica termos un estatus político congruente con a condición política de galegos de nación, un estatus de nación en donde territorio noroeste, porque para nós e vistos desde nos mesmos, o noroeste a comarca do Ortegal, e vistos desde fora seremos o oeste de Europa e o este de América, xa me entenden que parvos non son. Galiza, para os galegos, non é un cacho de España, senón que España o entorno de Galiza ao leste, como é Portugal ao sur, ao norte, Irlanda, mar por medio, como din na Mariña de Lugo. O BNG está a traballar para que Galiza dispoña unha fórmula valedeira combinadamente para un autogoberno suficiente e máis para unha articulación a caída nun Estado español razonablemente vertebrado en base á súa plurinacionalidade. Xa temos elaboradas unhas bases para ese deseño, mas somos demócratas, apostamos pola democracia participativa e sabemos que o protagonista da andaina política de Galiza ten que ser o pobo galego mesmo. Por iso abrimos un proceso de diálogo coa cidadanía para analizar, debater e enriquecer esas bases coas aportacións de todos os cidadáns, asociacións e organizacións sociais que queran participar e desembocarmos así na elaboración dun texto articulado de novo estatuto socialmente asumido. Para iso acabamos de constituir un foro que non será dirixido e coordenado por cadros dirigentes do BNG, senón por personalidades de reconhecido prestigio científico, cultural, social ou cívico. Así é como se construe e se reconstrue democráticamente un país, coas portas abertas á participación e a opinión de todos os cidadáns que queiran exercer como tais, ou sexa, coa atitude antitética do talante autocrático que vostedes exhiben en política. Eu estou seguro de que o povo galego responderá a ese convite como responderan os anos da República as iniciativas e exhortacións e traballo incansável no Partido Galeguista de Bóveda e Castelao, primeiro na Asamblea de Concellos que lanzou o proxecto de estatuto no 32 e logo na campaña que plebiscitou masivamente ese estatuto en xuño do 36, salvando así os nosos dereitos democráticos nacionais para un futuro de despois de Atila, xa que Atila asasinara aquel presente de esplendorosa liberdade. Ese futuro é hoxe, señorías, e é o nacionalismo galego que nos trouxe até aquí. É tamén o nacionalismo galego de hoxe que empezará a edificar as institucións do novo estatus político dos cidadáns galegos desta nosa nación de cidadáns dende o día seguinte mesmo a súa inminente derrota, señor, aínda presidente. Gracias. Moitas gracias, señor Beira. Moitas gracias. Excedeu con creces eses 45 minutos fixados pola mesa do Parlamento, José Manuel Beiras. Grupo Parlamentario Popular, señor Pita. Un José Manuel Beiras que contextualizou o seu discurso nun panorama político internacional condicionado polas accións, dixo, de Bush e de Aznar, a quen adicou un bo número de descalificacións. Dixo que